Este acto convocamos Pantera Rosa, pensamos que era un momento propicio de sair á rúa pola exaltación religiosa destes días e tiñamos que facer unha resposta ante esa ideoloxía completamente machista, homofóbica que representan. É incrible ver sair a xente, ver centenares de persoas gritando en contra do aborto, en contra do dereito a elixir das mulleres, cando fai nada, fai unhas semanas, hai unha sentenza que absolvía a un asasino de dos rapaces homosexuais e ninguén saiu á rúa máis que a nós, e iso tamén eran vidas, así que pensamos que tiñamos que sair, facer resposta, facer ruido e que se saiba que estamos aquí, que esas cousas non fiquen olvidadas, que non queden en silencio e que a xente saiba que estamos aquí, facer un pouco de contrabalanceo, non? Co que significa a Semana Santa. Aborto libre e gratuito! Aborto libre e gratuito! Aborto libre e gratuito! Pois as Panteras Rosas son un grupo de activismo directo na rúa, un grupo que intenta escapar dos formalismos dos colectivos e intenta actuar o máis rapidamente posible, dun xeito visual, máis entre a xente, máis original, máis directo, máis impactante. E o nome pois ven un pouco da mestura do que foron as Panteras Negras en Estados Unidos, e o rosa pois é unha cor que se vincula ao movemento LGBT. Vimos queimar